Son as primeiras imaxes do fusitivo Martiño Ramos, extraditado por Cuba, onde se refuxiara fuxindo dunha condena a 13 anos e medio de prisión por abusar sexualmente con prácticas sádicas dunha alumna dende que esta tiña os 12 anos ata os 16. Segundo informou a Interpol, Ramos accedeu voluntariamente a regresar a España e iso axilizou a súa extradición dende Cuba, país co que España non ten convenio na materia. Unha vez ditado o ingreso en prisión, institucións penitenciarias decidirá o cárcere onde cumprirá a súa condena. Boas tardes, xoves 23 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. Continúa aberta a operación antidroga desenvolvida en varios municipios do Salnés nestas últimas horas. Está previsto que os detidos pasen a disposición xudicial este venres nos xulgados de Caldas de Reis. Axentes da Policía Nacional e da Garda Civil registraron varios domicilios en localidades como a Illa, Vilanova de Arousa e arrestaron unha decena de persoas. Trátase dun novo golpe ao tráfico de cocaína en Galicia. Hai detencións, é un tema que levaba tempo traballándose, pero hai secreto de sumario, polo tanto vamos a deixar seguir traballándos porque non damos por cerrado nada e polo tanto dicir, bueno, pues estáse facendo o que hai que facer, que é loitar contra esa lagra que é o narcotráfico. É un alcohol que non pasa os típicos controis de seguridade. Pode ser dende que este rebaixado con auga, que eso sería a opción menos mal, pero moitas veces vai rebaixado con sustancias tóxicas como pode ser o metanol. Cometemos un erro de facto que é relacionar que sexa unha elaboración clandestina que sexa caseiro, porque unha elaboración que vai a un precio moi por debaixo do mercado, caseiro, esas persoas están para facer cartos. Non sai tanto nos medios como a loita contra as drogas, pero os corpos policiais, a Garda Civil neste caso, levan a cabo un intenso control do alcohol ilegal, xa sexa polo seu proceso de elaboración, pola distribución ou pola comercialización. No Galicia Noticias imos falarlles deste tema que pode ser realmente prexudicial para a saúde. Un edificio de Carballo foi desaloxado por mor dun incendio nunha vivenda do que aínda se investiga a orixe. Foi en pleno centro da localidade e as lapas tamén obrigaron a cortar o tráfico rodado na rúa. A rápida actuación dos equipos de extinción evitou que o lume se propagara. Malia vivirse momentos de tensión, ninguén resultou ferido. Algúns dos residentes sacaban esta mañá parte das súas pertenzas e aínda terán que agardar para poder volver aos seus domicilios. Salía moito fume. Salía moito fume, estiveron botando un xeixar agua ou hidrantes destos, bastante tempo. Sí, que eu vin as llamas e foi tremendo, sí. Sí, enseguida vinieron y cerraron las calles y bueno, fue todo muy rápido. Cuba extradita a Martiño Ramos, o mestre ourensán que estaba fuxido nesa illa logo de ser condenado por violar unha alumna menor de idade, unha sentenza, Alberto, que editou a Audiencia Provincial de Ourense. Efectivamente, condena a 13 anos e medio de prisión dictada por esta Audiencia Provincial de Ourense contra Martiño Ramos por violar a unha menor alumna súa. Esta sentenza posteriormente foi ratificada polo Tribunal Supremo, co cal adquiría a calidade de firme e implicaba o ingreso en prisión de Martiño Ramos. Tras a súa fuga a Cuba foi detido en novembro pasado tras unha petición internacional de extradición. Hoxe chegaba a Madrid e pasaba por un xulgado de garda que determinaba o seu ingreso nun penal español para cumprir o resto de condena. Martiño Ramos foi profesor de infantil e primaria aquí na provincia de Ourense e tamén coñecido por a súa actividade social e política. 5 meses pasaron desde a detención de Martiño Ramos na Habana ata o seu regreso a España para cumprir a condena que lle impuxo a Audiencia Provincial de Ourense. Estas imaxes gravounas a Policía Nacional o momento en que baixan do avión en Barajas para trasladalo ao xulgado que editou o ingreso en prisión. Segundo informan desde a Interpol, Ramos accedeu voluntariamente a regresar a España, o que axilizou o proceso de extradición. A idea é que unha vez que este aquí, é dicir, poñelo a disposición das autoridades xudiciales e, polo tanto, a cumplir o que ten que cumplir. Profesor de música e coñecido activista político en Ourense, militante da extinta En Marea, Ramos Soto foi condenado por abusar sexualmente con prácticas sádicas dunha alumna desde que esta tiña 12 anos ata os 16. En xullo do ano pasado fíxose firme a sentenza da Audiencia Provincial de Ourense que o condenaba a 13 anos e medio de prisión. Non se adoptaron medidas cautelares e cando debía ingresar no cárcere non o fixo. Tras ditar unha orde internacional de detención que o situaba entre os fuxitivos máis buscados,
confiscados, foi localizado na Habana, onde levaba unha vida activa a nivel social e nas redes, cunha apariencia e un perfil lixeiramente cambiados. O colectivo Madres Protectoras colaborou na busca. Está aquí y nos mandaron directamente el perfil de Instagram de él. Está aquí en Cuba. Y claro, ya ahí te metes, nosotras empezamos a difundir las publicaciones con esta foto nueva y a mandarlo para allá a todos los certámenes de belleza, porque ya veíamos que era fotógrafo. Unha vez ditado o ingreso en prisión, institucións penitenciarias decidirá o cárcere onde cumprirá a súa condena. Hoxe retomouse en Vigo o xuízo polo alixo de case 3 toneladas de cocaína a bordo do buque Simione. Declarou o principal acusado que se atopa en prisión provisional polo seu presunto vínculo coa banda do narcotúnel de Ceuta. Asegurou que el era o armador do buque, non o propietario, e o responsable do seu traslado de Angola a Senegal, pero non no resto da travesía, da que se encargou unha empresa externa para que o levara a Viana do Castelo a reparar. Xusto nese traxecto é o que o barco fixo cargado coa droga. Hoxe tamén declarou outro procesado de nacionalidade angolana, mentres que outros citados en calidade de testemunhas non participaron porque a Xustiza de Ghana non o autorizou. O avogado do acusado principal pediu a suspensión do xuízo. Os acusados neste macroxuízo por narcotráfico enfróntanse a penas que oscilan entre os 6 e os 13 anos de prisión. Unha decena de detidos e a incautación dunha cantidade importante de cocaína é o balance da operación antidroga desenvolvida nestas últimas horas na comarca do Salnés, un operativo que continúa aberto. Sabela. A investigación segue en marcha, de feito podería haber novidades nas próximas horas, aínda que está decretado o segredo de sumario, pero o que sí que está previsto é que nas próximas horas, en principio mañá venres, pasen por este xulgado de Caldas, que quen leva o caso pasen a declarar as persoas detidas, que ademais están a ser investigadas por pertencer supostamente a unha rede que distribuía droga. Houbo rexistros domiciliarios e tamén detencións aquí en Caldas. Nas últimas horas tamén as houbo en Vilanova e en Vilagarcía. Supostamente este presunto entramado de distribución de droga movía ou podía chegar a mover ata 50 kilos de cocaína cada mes. Na casa de algúns dos detidos atoparon os investigadores boa parte da droga que tiñan, supostamente, kilos preparados para distribuir e vender en varias provincias. Tamén nos coches dos investigados atoparon cocaína aos policías e gardas civís que levan o caso. Nesta casa rexistrada nas últimas horas en Vilanova, cando viron a nosa presenza, seguramente a través das cámaras de vixilancia do exterior, abrían a mangueira para recibirnos cunha molladura. A operación está aberta, podería haber novas detencións. Hai detencións, é un tema que levaba tempo traballándose, pero hai secreto de sumario, polo tanto vamos a deixar seguir traballándoos porque non damos por cerrado nada e polo tanto dicir, bueno, pues estáse facendo o que hai que facer, que é loitar contra esa lagra que é o narcotráfico. Os detidos previsiblemente declararán nas próximas horas diante do xulgado de Caldas. Esta operación prodúcese só uns días despois de que se levaran a cabo outras detencións na zona do Salnés, tamén vencelladas coa venda e distribución de drogas. Os últimos detidos ata o momento poderían ter capacidade de mover ata medio cento de kilos de cocaína cada mes. Esta que ven nas imaxes é a avenida central do Milladoiro, no concello de Ames, está a ser sometida aos últimos traballos dunhas obras de humanización. Onde antes había dobre carril en cada sentido da vía, agora hai un carril único e tamén un carril bici. Este último é empregado por algúns condutores como estacionamento, mentre se ultiman as obras na zona, pero ollo, porque a policía xa puxo sancións por este motivo. De seguida vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Un radar de tráfico cazou un condutor a máis de 140 km por hora nunha travesía limitada a 50. Pillárono en Fene, na última campaña especial contra o exceso de velocidade. O condutor era un mozo de 26 anos e dado que superaba o límite en máis de 60 por hora, investígano por un delito contra a seguridade viaria. O condutor do camión que onte atropelou mortalmente un operario que estaba traballando no polígono do Bao en Pontevedra permanece detido e pendente de pasar a disposición xudicial. É investigado por un delito de homicidio por imprudencia e omisión de socorro. O condutor abandonara o lugar do sinistro sen deterse e horas despois foi identificado e detido por axentes da Garda Civil de Tráfico de Pontevedra. Unha das hipóteses que se baralla na investigación é que non se decatara do accidente e por iso non parou nin auxiliou a vítima.
Tampouco se desbota a posibilidade de que fuxira para eludir responsabilidades. Segue aberta a operación na que a Garda Civil interveu nun bazar do Porriño. Máis de 10 kilos de material pirotécnico estaban almacenados en as medidas de seguridade necesarias e non tiñan tampouco autorización para vendelo. Por agora, os propietarios enfróntanse a multas de ata 30.000 euros. Os asentes levaron a cabo unha inspección no bazar para supervisar a legalidade da comercialización de diversos produtos pirotécnicos expostos para venda nesta nave situada no polígono da Granxa no Porriño, tamén para verificar as cantidades permitidas neste tipo de establecementos. Nos chegamos ao local, vendo que tanto que non tiña os trámites administrativos necesarios para comercializalo como as medidas de seguridade para almacenalo, por ser unha cantidad maior da permitida, procedemos a precintar todo o material en custodia do establecimento hasta que a autoridade correspondiente decida si se sanciona, si non, ou as medidas cautelares. A investigación continúa aberta para coñecer a orixe do material e o seu estado. Controlar a trazabilidade deste produto, necesitamos que todos os comercios que se van a dedicar á venta deste material teña unha serie de trámites administrativos para que a administración poda facer esa trazabilidade do produto, desde que se fabrica hasta que está nas mans do usuario final. Desde a Garda Civil advirten da importancia de comprar este tipo de produtos en establecementos autorizados. Tendo precaución de que o envase, tanto o produto, se vexa íntegro, eu poñería un pouco o foco no uso responsable en cara aos menores de edad. Os propietarios do bazar enfróntanse a multas que van desde os 600 ata os 30.000 euros. Un incendio a carón dunha nave en Vilamartín de Valdeorras queimou un camión e afectou a 2 vehículos máis. Iniciouse no exterior da nave situada no lugar de Arcos. O lume que partiu da zona de Talleres propagouse ao exterior calcinando un camión e afectando 2 vehículos que arderon parcialmente. Acudiron ao lugar e conseguiron extinguir o incendio pasadas unhas horas os bombeiros e o GES de Valdeorras. Descoñécense polo de agora as causas que provocaron o incendio e non están avaliados os danos, aínda que se considera que van ser importantes. Un incendio que se declaraba onte nun piso dunha céntrica rúa de Carballo continuaba hoxe en boca de todos os veciños. O dispositivo dos equipos de emerxencia e a rápida actuación conseguiron que en apenas un par de horas quedara sufocado o lume. Por precaución desaloxouse o edificio e aínda esta mañá os máis afectados polas lapas deixaban as vivendas ata que volvan a estar habitables. Son as imaxes gravadas onte contra as 2:30 da tarde cando se producía un impresionante incendio nun piso da rúa Valle Inclán, en pleno centro de Carballo. O lume iniciouse nunha estancia do terceiro andar deste edificio e obrigou a desaloxar os veciños por precaución. Ata a zona trasladouse de inmediato un importante operativo de emerxencias para sufocar o lume, que deixou unha densa fumareda. Estuvo cortada hasta as 5:30 da tarde. Estuvan emergencias, bomberos, estiveron todos aquí. Creo que era na ventana esa da fachada, non sei realmente porque empezou, pero bueno, eu falei que do bar, parece que estaba isto cheo de xente, non puiden comentarlle moito. Había moito bombero, moita Cruz Roja, creo que non sei. A ver, bomberos e que máis? A Policía Local, a Guardia Civil, de todo había. Moi bueno, e hoxe xa está todo limpo, que xa limparon. Tremendo, sí. Sí, que eu vin as llamas e foi tremendo, sí. O sea, mucho humo, mucho más cera, pero bueno, aquí realmente los bomberos fueron muy rápidos. Foi preciso tamén cortar esta rúa durante a intervención dos servizos de emerxencia para evitar riscos. Inda esta mañá eran moitos os curiosos que se chegaron ata esta rúa para comprobar o estado en que quedou o edificio. Eu vou capucar todo, sí, que digamos, un fume moi grande, moi grande. Pero eu non me enterei de máis nada, vale? Estaba cortada a calle, estuvo cortada hasta as 5:30 da tarde. Estuvan emergencias, bomberos, estiveron todos aquí. Y enseguida vinieron y cerraron las calles y bueno, fue todo muy rápido la verdad. Os danos ocasionados no exterior son ben visibles, pero o terceiro andar, onde se iniciaba o lume, e tamén o cuarto presentan varias estancias danadas, polo que hoxe tamén pudemos ver veciños abandonar as vivendas ata que volvan a estar habitables. O incendio causou tamén importantes danos materiais na zona, a consecuencia dos restos caídos e que procedían do piso afectado. Por sorte, non resultou ninguén ferido e agora queda investigar as causas e a orixe deste lume.
Na Fonsagrada esta mañá un granxeiro quedou ferido nun incendio na súa explotación mentre se evacuaba o gando da nave afectada. O suceso cedeu á cuberta e sufriron queimaduras unha decena de xatos. O incendio prendeu nunha palleira nos rolos de erva seca e afectou a unha nave de gando de vacún de carne situada na parroquia de Veiga de Logares. No lugar de Louteiros viviron momentos de moita tensión. Mentres tentaban evacuar o gando, parte da cuberta ardeu e colapsou causando queimaduras nunha decena de xatos. Tamén o fillo do propietario da granxa resultou ferido nun brazo cando tentaba poñer os animais a salvo e foi evacuado a un centro médico. A todos xatos. Xatos? Sí. Vale, vale. Sí, E os sí. xatos tamén algún resultou queimado, non? Hai moitos queimados, só. O incendio mobilizou os bombeiros de Barreiros, o grupo de emerxencias da Ponte Nova e a Garda Civil. Hoxe retomáronse nos xulgados de Vigo as declaracións de testemuñas dentro da fase de instrución polo accidente dos Altamontes. Polo xulgado pasaron 5 persoas, un suboficial dos bombeiros de Vigo, 2 policías locais e 2 inspectores municipais encargados de supervisar que este tipo de atraccións cumpren a normativa. Lembren que o accidente se produciu en agosto de 2024 ao ceder un dos brazos dos Altamontes nas festas de Matamá, causándolle a morte a un home de 36 anos. A atracción estaba instalada nas festas, malia que carecía da documentación pertinente. Falamos agora de bebidas ilegais e poñémolo acento nos augardentes e nos licores, aqueles que de toda a vida se fixeron na casa. A Garda Civil advirte que a augardente caseira pouco ten que ver coa clandestina. Cada pouco tempo desartellan unha destilería ilegal. Son operacións con menos bombo que as de narcotráfico, pero que sacan do mercado licores sen control e cun risco alto para a saúde. É un costume tan noso que non llevemos a maldade. Augardente da casa, licor de ervas, café ou guindas. Con esa aparenza, pero outras intencións, trabállase nos almacéns clandestinos. Cometemos un erro de facto que é relacionar que sexa unha elaboración clandestina que sexa caseiro, porque finalmente son destilados en garaxes, en naves, con as condicións de salubridade moi escasas, por non dicir ningunha. A Garda Civil andalles detrás por un problema fiscal de non pagar impostos, pero sobre todo por saúde pública, a saber que leva ese licor. É un alcohol que non pasa os típicos controles de seguridade. Pode ser dende que este rebaixado con auga, que eso sería a opción menos mal, pero moitas veces vai rebaixado con sustancias tóxicas, como pode ser o metanol, como nunha intoxicación de alcohol, pero con menos cantidade, con uns efectos máis difíciles de controlar. Véndese sobre todo a particulares. Na hostelería foron tempos, agora andan con máis cento. Un mito, es decir, yo nunca lo he tenido, aquí nadie me ha venido a ofrecer alcohol irregular. Ahora sí, puede haber a lo mejor aguardiente, licor café en sitios puntuales. Xa é moi difícil encontralo, xa é moi difícil encontrar nos estabelecimentos de cara ao público. Que hai logo do que coñecemos como garrafón? Que notamos en canto tomamos que cando decimos pois este alcohol é malo, pois empezamos con un dolor de cabeza máis intenso do que ao mellor poderíamos ter por alcohol, dor de barriga, náuseas, ás veces tamén podemos notar como que nos sube máis rápido. Aquí hai que apelar á colaboración da cidadanía para que si son conscientes ou conocedores de que hai un alcohol que poda xerar dudas que na súa calidade, que nos lo comunique. Pero a velos hainos, os menos residuais, pero con vítimas elixidas. Moitas veces vai destinado a xente máis inexperta como son os menores. Moitas veces buscan simplemente emborracharse rápido con ese tipo de alcoholes ou consiguen máis fácil, pero con moito máis problemas, non só para a saúde física, senón tamén para a saúde mental. As autoridades animan a denunciar estas prácticas para recoller mostras e os propios hostaleiros piden controis habituais que hoxe por hoxe non se están facendo. A moza que foi queimada pola súa exparella hai 2 anos en Vigo pide 33 anos de cadea para el por intento de asasinato, lesións psíquicas, acoso e maltrato habitual. A parella conviviu na parroquia de Vincios, no concello de Gondomar, e a vítima, que daquelas tiña 29 anos, eleva a petición da Fiscalía, que era de 22 anos de cárcere. O suposto agresor abordou a muller no portal e botoulle gasolina. Ela pasou un mes en coma inducido na UCI e sufriu queimaduras no 28% do corpo. O xuízo, que se celebrará na audiencia de Pontevedra, aínda está pendente de data. Cada vez máis localidades galegas contan cun carril bici. O do Milladoiro en Ames está case listo. Os ciclistas aínda non empezaron a circular por el, pero xa hai condutores descontentos, Dolores.
Si, pois así a esta hora os traballadores ultiman o pintado deste vial para ciclistas do Milladoiro, que estará totalmente operativo a partir do luns. Dase a circunstancia de que os ciclistas aínda non estrenaron, pero si o fixeron algún condutor que aparcou de forma indebida o seu coche e algún saíulle caro. A Policía Local xa puxo 8 sancións, 200 euros, 100 euros de pronto pago. Os axentes aseguran que deron 3 meses para acomodarse á nova situación, que necesitaban o vial libre para poder facer as obras e que nesta zona xa non se podía estacionar con anterioridade. Tivemos que poñer algunhas sancións porque isto empezaron a pintar xa a primeiros de abril, tiveron poñendo cartéis anunciando para que retiraran os vehículos para poder proceder ao pintado. Houve vehículos que fixeron caso omiso das indicacións e evidentemente non nos quedou máis solución que poder denuncialos. Estamos falando de 8 sancións nada máis. Estacionar un carril bici son 200 euros de sanción. As explicacións do axente non convencen de todo a conductores como Fran, que frecuenta a zona coa súa furgoneta de traballo e o luns recibiu unha sanción por estacionar o vehículo neste carril bici. É o que hai. Donde está marcando agora, pero bueno, aquí 200 pavazos. Eu penso que non danos moitos problemas para aparcar. Os que traballamos fastídenos bastante. Independentemente do carril bici, como carril bici, hai 2 liñas continuas, xa non se podría estacionar en ningún mato. De feito, deixouse este prazo que levan 3 meses facendo uso do estacionamento, pero bueno, indicouse con cartéis que non se podía estacionar e tal, pero bueno, non nos quedou outro motivo que poder sancionar. Entre os residentes nesta vila limítrofe con Santiago, as opinións son enfrontadas. Claro que es necesario, es un carril para que los chicos de las bicicletas que hacen deporte de bicicleta que tengan su acceso completamente a la avenida de Rosalía de Castro. Por aquí non creo que teña moita utilidade. Aparte, a estrada sempre está chea de coches, de camións, non hai tampouco moitos ciclistas por esta zona. Eu creo que é unha medida bastante interesante tendo en conta que Milladoiro queda tan cerca de Santiago e máis tendo en conta que para camiñar non hai opción, pero bueno, ir en bici ainda é asequible, eu creo. Paralelo ao carril bici queda unha zona de estacionamento cun máximo de 20 minutos para carga e descarga e a parada de taxis. Estamos traballando, donde o meto despois. Faime falta algo do coche que vou a 1 kilómetro a buscalo. A partir do luns que abre o vial, ciclistas e condutores estarán obrigados a unha convivencia no uso desta vía Rosalía de Castro de acceso á localidade. Ahora mismo, por la semana, pues ya veis que la gente se va animando un poco y el fin de semana a full. Gustalle moito a tarta de queixo, es top. Lévano normalmente siempre con dulce de leite ou con avellana. Innovo un pouco, uns días son máis tradicional e outros máis contemporáneo. A mí los sabores tradicionales. Estamos a 23 de abril, día de San Xurxo, e tamén é esta unha xornada para celebrar os libros e a literatura. En Ferrol fano coa inauguración da súa tradicional Feira do Libro, que vai xa, Andrea, pola edición número 37. Sí, dende hoxe, Día do Libro e ata o vindeiro domingo 26 de abril, esta Praza da Constitución de Ferrol acolle unha nova edición da Feira do Libro, na que os asistentes poden conversar cos seus autores favoritos en galego e tamén informarse das últimas novidades editoriais. Esta edición, que acolle tamén unha homenaxe a Otero Pedrallo, conta coa participación de 8 librarías e 2 editoriais. Unha feira que chega nun dos mellores momentos para a literatura en galego, que xa é a opción para 7 de cada 10 lectores na nosa comunidade. Ademais, Galicia consolídase como unha sociedade lectora, xa que ao redor do 96% da poboación maior de 14 anos lee en calquera formato, unha porcentaxe que está por riba da media estatal. Desearía que houbera un pouquiño máis de oferta de libros galegos como tal, igual un pouquiño máis de segunda man, pero aínda así está bastante ben. Yo es que no soy gallega, pero sí que estoy intentando coger algunos libros en gallego para empezar a entenderme mejor con el idioma, sí, sí. Merquei un libro novo de Arantxa Portavales, Asesinato no Muiño do Cura, que é para meu pai, e despois igual xa o leo eu. Eu, cando estaba en bachiller, tiña un profesor de historia, que o seu pai escribiu un libro de historia, e pois, despois de xa 4 anos, pois deume por compralo,
Despois, para a miña moza, preguntei ao libreiro un clásico para non fallar, comprei La sombra del viento, que cumple 25 anos, é unha edición especial. Dende este sábado volven permitirse as queimas agrícolas de particulares. Antes hai que pedir autorización dende hoxe mesmo a través da páxina web ou chamando ao 012. Tamén volven dar permisos para queimas de restos forestais amontoados. Unha manda de lobos matou 4 becerros nunha gandería do concello ourensán da Gudiña. Os ataques destes animais producíronse ao longo de todo este mes de abril. A gandería está situada no lugar de Barxa, pechada mediante unha cerca con pastor eléctrico, pero estas medidas non foron suficientes para evitar o ataque dos lobos, que sacrificaron 4 becerros. O gandeiro calcula as perdas arredor dos 4.500 euros. Con abril chegou a tempada forte de cruceiros no Porto de Vigo. Sábeno ben nos establecementos de hostalería nos comercios do centro da cidade. Algúns mesmo teñen un calendario para ampliar a súa oferta cando chegan estes turistas internacionais. Cando un transatlántico grande fai escala no Porto de Vigo, centos e centos de turistas estranxeiros toman as rúas da cidade e tamén invaden tendas e bares. A verdade é que cando veñen, isto chase de xente e a nos volven locos aquí. Consumen bastante, sí, moito. Bueno, de feito, nós notamos nas propinas tamén, porque cando veñen os cruceiros é unha pasada. O sea, eu non sei como están as cousas de caras nos seus países, pero aquí énchense a comer, a beber e dá gusto, a verdade. E ven moita xente, estamos vendendo bastantes helados e claro, se venden moi ben porque os sabores son típicos de Galicia, moitos, entón, pois, a xente ven e pregunta que podo pedir que xa de Galicia? Elles encanta. Mercan souvenirs e agasallos para levar, pero tamén tecnoloxía, roupa ou calzado. La verdad que se nota bastante. Los días que hay crucero, la tienda suele llenarse. Es el día que más ventas hacemos y compran todo tipo de cosas. La verdad que les da un poco igual el precio, ¿eh? Lo que haya lo compran. Muchas veces ni preguntan el precio. O crucerista norteamericano, sobre todo Estados Unidos, Canadá, México, soen gastar ben. Ser o mellor, cando veñen os cruceiros, os mellores son os que veñen con xente de ali. Nalgúns establecementos vixían o calendario das escalas de transatlánticos para preparar máis mercancía. Que tenemos días muy buenos, más cuando son varios barcos. Cuando son varios barcos, pues notamos que ellos vienen, a pesar de comer mucho en el barco, según nos cuentan, pero aún así las cosas nuestras les llaman mucho la atención. Nos preguntan si son cosas frescas, nos preguntan a nosotros si están buenas, imagínense qué le decimos. Pues sí, y vienen bastante, la verdad. Hai xornadas en que, ao coincidir en ata 3 barcos, chegan a desembarcar máis de 7.000 turistas na cidade. Para este ano hai previstas 119 escalas no Porto de Vigo. Coas temperaturas agradables destes días mesmo apetece tomar un xeado. Un doce que se pode degustar todo o ano, pero que cando chega o bo tempo multiplica o seu consumo. Nas xeaderías comeza a notarse que xa estamos en temporada. Ahora mismo, por la semana, pues ya veis que la gente se va animando un poco y el fin de semana a full. Bastante, sí. Na cidade da Coruña, se hai unha zona que se identifique co sabor dun xeado, esa é a Mariña. Aquí concéntranse máis de media dúcia de locais especializados nos que é habitual que haxa que poñerse a cola. Cuando hay mucha cola normalmente intento evitar un poco por las esperas y tal, porque hoy justo paré porque no hay cola, básicamente. A veces 20 minutos o media hora esperas en el verano, ¿eh? Fai 2 semanas ou así tuve que esperar media hora facilmente, pero bueno, hai que esperar porque están moi bons, En vaso ou cornete, variedades de formatos e tamén de tamaños, pero sobre todo de sabores cos que cada establecemento trata de sorprender ano tras ano. A xente gustalle moito a tarta de queixo, é top. Lévano normalmente sempre con dulce de leite ou con avellana, gusta moito, senón con maracuyás e para meterlle unha fruta. Ahora mismo está triunfando muchísimo el queso, que es un queso curado de Ulloa, queso gallego. Después tenemos el yuzu, que es un limón asiático, que también se vende muchísimo, manzana asada. Sabores innovadores que son un atractivo máis para degustar un destes doces. A ver, eu innovo un pouco, uns días son máis tradicional e outros máis contemporáneo. A mí los sabores tradicionales.
Sí, a mí me gusta máis probar outros diferentes, sí. Pois de pistacho quizáis, o de... Antes iba a pillar uno de yogur con maracuyá. Con todo, chocolate, nata, vainilla e amorodo continúan a estar entre os sabores máis populares. E con estas temperaturas algo máis agradables tamén estamos en tempo de paseos nocturnos. Ben o saben os máis pequenos en Cariño. Vexan. Son estes 3 xabaríns de curta idade que foron gravados cando andaban tranquilamente polo centro da vila. Días antes aparecera unha zona verde do paseo da praia totalmente fozada por estes animais que cada vez se achegan máis e con máis naturalidade aos núcleos habitados. Rematamos, sigan con nós, que xa están aquí Marta de Arriba do Telexornal. Pola nosa banda, moitas grazas pola compaña e que gocen da tarde.